A Corporación Pobrense aprobou unha partida de 150.000 euros con cargo ao remanente do pasado ano para mercar a Casa da Cadea. Trátase dun inmoble datado no século XVIII que funcionou como cárcere ata finais do XIX. O mal estado de conservación do edificio, incluído na lista vermella do Patrimonio Español, levou o Goberno pobrense a plantexar ao Pleno a súa compra para poder poñelo en valor. É un inmoble incluído no catálogo de edificacións e bens a protexer. Para nós ten un gran valor histórico e artístico e o obxectivo principal creo que é incrementar e protexer o patrimonio cultural do noso povo, independentemente do que se chegue a facer despois nesa parcela. Na edificación só se conservan os muros de carga perimetrais e a súa fachada. O seu valor patrimonial xustifica a súa adquisición por si mesma, pero ademais a parcela na que se atopa ten unha superficie de 218 metros cuadrados, dos cales 170 son edificables. Polo tanto, podrá ter un uso vinculado a algún servicio municipal unha vez feita a edificación e que se rehabilite. Ainda non están definidos os usos, posto que dependerán do nivel de actuación que permita a Dirección Xeral de Patrimonio e do estado estrutural do edificio. En todo caso, o Patrimonio sempre traballa a través de proxectos, nos lle mandaremos un proxecto inicial e a nosa intención, en principio, é rehabilitar o edificio, reconstruir a cuberta e facelo útil. Isto vai ir acompañado, non sei se xusto no tempo, antes ou despois, porque os tempos son difíciles de medir para proxectos destas características, pois dunha reforma, dunha rehabilitación, dunha humanización, se queremos, da Rúa Ponte. O Concello xa está a negociar coa Deputación da Coruña o cambio de titularidade desta rúa, que actualmente é provincial. Tamén obtivo o compromiso da Deputación de colaborar economicamente coa futura rehabilitación do edificio.